Os de tensión vivíronse tamén na praia de Bastiagueiro, no concello de Oleiros, onde os socorristas tiveron que rescatar outros 4 bañistas. Eran 2 nenos e as súas nais os que a corrente arrastrou no mar adentro nunha zona rochosa. Con recente medida da tarde, os socorristas que vixiaban a praia de Bastiagueiro en Santa Cristina foron alertados por unha señora que paseaba pola beira do mar. Un cativo da súa nai non eran capaces de sair do auga. Foi daquela cando os socorristas decataronse de que había outros 2 bañistas en perigo. Tratábase de outro neno e a súa nai. Creo que había una persona que estaba pues, en las rocas y que no era capaz de acceder a la zona de playa porque había subido la marea. Y entonces, pues, un socorrista se lanzó, por lo que dijo que vio el flotador rojo que iba detrás de él, se lavando hasta allí. Viran perigo o seu fillo pequeno entre 8 e 11 anos, e entonces, pois, a muller foi a intentar rescatalo, e claro, evidentemente, ela tampouco deu saído, solicitou axuda. Entonces, pues nós, a patrulla que estábamos na área, inmediatamente fomos corremos ao largo da praia, chegamos á fronte dereita da praia e metémonos os 2 compañeiros. Protección Civil tiña posta a bandeira verde por precaución, aínda que o mar non parecía estar moi bravo, mas de tratarse dunha zona rochosa e o estar subindo a marea, os bañistas non daban saído. El mar non parece así moi revuelto, pero sí había corriente na zona del accidente e tal, y entonces al ver a los chavales, mis compañeros fueron corriendo y... Desde Protección Civil alertan sobre o perigo das aguas de bodi empregadas por cativos cando o mar está batido, xa que son ser moi traicioneiras. Es bastante común pues, ver a niños con corchos que no tienen aletas, se ponen en zonas donde se ponen a coger olas y por razones de las corrientes se los llevan. Afortunadamente todo quedou nun susto, ninguén precisou de atención médica.